Esta tarde tivo lugar a presentación da candidatura completa para as vindeiras eleccións municipais da Plataforma Cidadá Lucense Lugo Novo. O evento tivo lugar na Ponte Romana Lucense a que acudiron todos os integrantes da mesma en numerosos medios de comunicación. O alcaldable da formación, Santiago Fernández Rocha, explicou que esta lista está confeccionada de maneira plural, froito dunhas eleccións primarias e dunha asamblea celebrada dentro de Lugo Novo. Ao respecto do programa electoral que está prácticamente rematado e que a vindeira semana será presentado públicamente, Fernández Rocha Rocha sinalou que recollerá a intención de desenvolver políticas sociais encamiñadas a dignificar as condicións de vida de toda a veciñanza. A Semade explicou que dende Lugo Novo traballan para construir unha maioría social que participe no deseño de novas políticas municipais que xixan a máxima transparencia na xestión local en base a elaboración dun corpo normativo que impida as prácticas corruptas e clientelares.